Diversión asegurada é o nome do protocolo contra as agresións sexuais no ocio nocturno que xa está en marcha en Pontevedra. O que tratábamos dende o Concello é facilitar as ferramentas de un lado aos propietarios, as propietarias dos locais para que puidesen actuar ante unha posible agresión sexual e da outra banda, pois todas as mulleres que normalmente vivimos situacións de violencia, que teñamos espazos seguros e que saibamos que cando estamos nun destes locais, as persoas que están detrás da barra teñen a formación, saben como actuar. O Concello xa atopou complicidade en 13 establecementos da cidade e 3 festivais. Xa se comprometeron co protocolo durante o verán, as festas e a Feira Franca. Entre eles, o Soulbir na Rúa Alta, que decidiu sumarse á iniciativa na primeira rolda de adhesións. Sucede y no sabes cómo actuar, entonces lo primordial es al menos tener una forma de enfrentarlo y de actuar en base a. Yo creo que es algo súper importante que haya, sobre todo a la hora de pues, tener un poquito más de autonomía y atreverte a salir por ciertos sitios cuando no conoces a la gente o cuando estás en una zona fuera de tu zona de confort. Entonces me parece indispensable, la verdad. Ademais de facilitar manuais e dípticos informativos, o protocolo Diversión Asegurada inclúe xornadas formativas online. Xa están dispoñibles para os propietarios dos establecementos. Pontevedra é unha cidade feminista, a hostalaría de Pontevedra é unha hostalaría feminista, unha hostalaría que está en contra de calquera tipo de violencia machista e poñemos as ferramentas que estemos dispoñibles para seguir mantendo os agresores fora da nosa cidade e estou segura que entre todas ímola conseguir. Tamén está prevista a celebración dunha xornada de formación presencial. Será o 13 de outubro ás 11:30 da mañá no Centro de Información á Muller de Pontevedra. Para adherirse ao protocolo, os locais interesados poden enviar un correo cos seus datos a igualdade@pontevedra.eu.